Local, Televisión de Cerceda Que tal, saudos, moi boas tardes, señoras e señores imos ca información nesta xornada de Mércores día 4 do mes de Agosto xe si xe a falar pois de do COVID, como habitualmente facemos, 10 casos positivos a día de hoxe en Cerceda. Taménlles falaremos no, no informativo de hoxe de cine programado para este mes de agosto por parte do concello, da xornada formativa sobre o castiñeiro, que será en setembro, falaremos de doación de sangue que abrira tamén este mes en Asilva. Das actividades culturais e deportivas está aberto o plazo para anotarse. Do vos días cole, da renovación do DNI que será en outubre aquí en Cerceda, se alguén o desexa. Da ITV de Maquinaria Agrícola, falaremos de ofertas de emprego e do tempo. Un informativo donde tiñemos previsto a presencia hoxe do alcalde Juan Manuel Rodríguez, así o anunciáramos no informativo de onte, pero ata mañán non vai a poder ser. A súa xenda impide que hoxe por motivos importantes, segundo nos dixo, non pode estar hoxe, si estará mañán con todos nós. Como decíamos, en Cerceda temos 10 casos positivos, un máis que onte na no noso concello, é unha situación que vai sendo paralela a outros concellos do arredor, aínda que por fortuna aquí ainda menos incidencia que noutros lados. Temos 10 casos a, positivos activos a día de hoxe en eh, Cerceda e decir que isto eh, segundo a xerencia do área sanitaria da Coruña. E, onde se reunía o Comité Técnico da Xunta de Galicia, o Comité Técnico de Sanidade, e xa, se tendo en conta a incidencia, pois a partir da madrugada do Benres para o sábado vanse a manter os niveles altos que xa estaban e algúns máis que entrarán como é o Concello da Laracha. Eso, en canto os eh, Concellos do noso arredor, pois, evidentemente, sigue subindo o número de contaxos dos concellos do noso arredor e algúns de xeito importante. En Tordolla, como decíamos, siguen con máis de 10 casos activos positivos a día de hoxe, o que fai que o Concello de Tordolla suba a partir de benres de nivel, pase de nivel medio baixo a nivel medio, sube o Concello de Tordolla a partir do benres a madrugada e o sábado. O Concello de Carral mantense nos seis casos activos, Ordes baixou en un, ten 12 casos activos, O Concello de Carballo volveu a subir en oito máis 230 casos Carballo lembren en nivel alto de restriccións. Culleredo también en nivel alto, volveo a subir 260 casos, Carballo 230, Culleredo 260 casos, también Culleredo en nivel alto, igual que a Ciudad de la Coruña, que volveo a subir también, está en nivel alto. Concello de la Aracha, que volveo a subir en 6 más, ten 57 casos activos a la Aracha, a la Racha también vaya a pasar a partir de Benres a nivel alto de restricciones. Como pueden comprobar, sigue subiendo. a os contaxos. Eh, falábase de meseta, pero a realidade é que nas últimas 24 horas volvemos a pasar en Galicia 2.000 contaxados, 1.074 novos contaxos nas últimas 24 horas con dous falecidos. Por lo tanto, as cousas non melloran. Manténse ou incluso hai máis contaxos, especialmente na área sanitaria da Coruña, que é onde estamos nos. Eh, por fortuna, a presión hospitalaria tampouco está subindo moito, ou hubo un caso máis, eh, en este caso, 65 hospitalizados, un máis que onte, e nas UCIs hai 15. A maioría dos contaxos siguen sendo xente xoven, adolescente e xente xoven están sendo a maioría dos contaxos ata agora, que ademais da casualidade que son os que aínda non están vacinados, polo que a vacinación sigue sendo fundamental, importantísima, en este sintres hai unha lixeira baixada por, porque non hai suficiente vacina, pero en canto vaya chegando se vai a retomar o ritmo que había antes. De todos os xeitos está vacinando xa a xente entre os 20 e os 29 anos, segundas vacinas entre os 30 e os 39, e tamén respescar maiores de 40 que aínda non tiberan posto a súa vacina. Esa é a situación a día de hoxe. Deixamos atrás agora os datos COVID e nos imos a falarles de cine, porque o Concello de Cerceda programou para todo este mes de agosto tres proxeccións de películas ao aire libre. Este sábado, día 7, no lugar, eh, no este, en este caso na pista de aeromodelismo de Rodís, vai a ter lugar a proxección da película infantil Volando boi. Como decimos, será en formato autocine na pista de aeromodelismo de Rodís ás 10 e media da noite, ainda que haberá que estar a lixa ás 10 da noite para organizar e colocar a todos os participantes. Dende o Concello de Cerceda quedan tamén a expensas de saber a situación meteorolóxica concreta para ese día por se si hubese que aplazala ou, en este caso, po se poñerán en contacto con cada un dos que se anotaron para ver esta película, xa que teñen o seu teléfono, para anotarse hai que dar o seu teléfono, e o Concello se poñerá en contacto con cada un, dos anotados para ver a película por si hai novedades en canto tempo, se si vai a impedir que se poda ver con normalidade esa proxección. Pero, se si todo o permite, este sábado que ven, día 7, na pista de aeromoleismo de Rodís, ás 10h30 da noite, proxectarse a película infantil Volando boi E despois, tamén está previsto para o sábado día 21, sábado 21 deste mes de agosto, a proxección da película El Rei León, a última versión de Walt Disney da, do clásico de animación El Rei León. Será no campo da feira de Cerceda ás 10h30 da noite, como decimos, o sábado 21. E por último, o sábado 28, eh, xa para o público máis adulto, se vai a proxectar a película OMS, que será na pista tamén de aerododerismo de Rodís ás 10h30 da noite. E se alguén quere anotarse Para cualquiera de estas películas, tienen que hacerlo previamente en el teléfono 981 68 5001. Lembren que hay que anotarse previamente, ainda que es gratuito, para poder disfrutar de estas proyecciones de estas películas. O Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda organiza unha xornada sobre o castiñeiro e as súas doenzas. Esta xornada vai a ser impartida polo Centro de Desenvolvemento Agroforestal de Ríos, de Ourense. E terá lugar no Auditorio do Viveiro de Empresas de Cerceda o xoves día 2 do vindeiro mes de setembro pola mañán en horario de 10 a 2. As inscripcións hai que realizalas a través do área de medio ambiente dos eh os servicio, en este caso de medio ambiente e servicios do Concello de Cerceda. Decir que o teléfono para anotarse é 881 864122 ou a través do correo electrónico medio.natural@cerceda.es. Estas xornadas formativas van dirixidas a produtores en activos xente emprendedora, persoas que pretendan iniciar unha actividade agraria, desempregados en busca dunha incorporación no mercado laboral. E estas xornadas teñen que ter como mínimo 15 alumnos e serán xornadas teórico e práctico. Se alguén quere anotarse, xa o pode facer a través do Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda. A actividade será gratuita. O vindeiro mércores día da zaoito deste de mes de agosto, mércores da de agosto, se poderá doar sangue en a silva. Estará no campo da feira de a silva pola tarde ese día dende as 4 ata as 9. Lembrando que para doar sangue hai que ter máis de da anos e, e pesar máis de 50 kilos. Isto hai tamén un teléfono, se si queren chamar para ter máis información ou anotarse que ou, ou pedir cita en unha hora concreta, que é o 900-100-828. Pero tome nota os doantes e aqueles que queran ser doantes que o mércoles daza 8 de agosto se poderá doar sangue en a silva pola tarde de 4 a 9. Un día máis, recordamos es que está aberto o plazo para anotarse as actividades culturais e deportivas que promove o Concello de Cerceda para o vender o curso escolar 2021-2022, para vender a temporada. Todos aqueles que queiran, o Concello oferta as seguintes actividades. Oferta actividades de escola de fútbol, no roxo, a de gimnasia rítmica, tanto en Cerceda como na Silva, nas nas diferentes polideportivas, actividade de judo que no edificio do Museo do Moucho, tamén oferta patinaxe artística en Cerceda, peque baile que será tanto en Cerceda como na Silva, kickboxing, no Xinasiu Thai Box de Cerceda e actividades de pilates, de zumba e de bailes de salón que será no edificio do Museo do Moucho. Tamén haberá no Centro Cívico manualidades, pintura e inglés hai ata o día 26 de agosto para poder anotarse en calquera destas de actividades. Actividades que terán descontos, eh, reduccións no caso de ser familia numerosa, eh, ou en este caso tamén, se si os que se anotan son segundos irmans, ou terceiros irmáns, ou se si pode haber unha reducción de ata o 100% se si os servicios sociais consideran que a persoa ten esa necesidade socioeconómica. Todo elo insistimos para notarse na planta baixa, no rexistro na casa do Concello. Tamén se poden anotar no programa Vos Días Cole, o servicio de conciliación que o Concello de Cerceda pon a disposición dos pais e nais no Colexo Cruce de Cerceda para o vindir o curso 2021-2022. Se vai a levar a cabo definitivamente porque hai suficiente número de inscritos. Hai dazasete persoas anotadas pero a inscrición vai a seguir aberta ata mentras haxa plazas ao longo de todo o curso. Se comunica, polo tanto, a todas as persoas que o solicitaron que están xa admitidos dentro do servicio Vos Días Cole, que comenzará a funcionar o 9 de setembro no horario de 8 a 9 e media, de 8 a 9 e media da mañán ante das clases. Se si queren ter máis información, poden contactar co Departamento de Servicios Sociais do Concello, no 981 68 60 68. Tamén falamos da renovación do DNI, porque, se si ven, ainda quedan dous meses, que sepan que se vai a poder renovar o DNI aquí en Cerceda. Eh, en concreto, no mes de outubro se pode renovar o DNI en Cerceda. Serán os días da Zanove e 20 de outubro. O cupo de cada día é de 50 persoas. Un equipo móvil do DNI estará no edificio da Biblioteca de Cerceda no Concello de eh, e dicirlle que as citas para eses días se darán a partir do 20 de setembro. Por lo tanto, ainda teñen tempo, ainda os avisare, avisaremos dende de os medios de comunicación locais evidentemente dos plazos, pero para que alguén si quere pode contar que no mes de outubro se si lle vai a caducar o DNI ou facer un DNI novo, que sepa que poderá facelo en outubro, a mediados de outubro, aquí en Cerceda e tamén a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Vehículos Agrícolas, a ITV de Vehículos Agrícolas, estará en a Silva, na Esplanada da Piscina, os días 26 e 27 deste de mes de agosto. O horario será pola mañan de 9 a 1 e pola tarde de 13 e 4 a 6, 26 e 27 de agosto. Xoves e venres deste mes de agosto, se si queren poder poden ir xa ir pedindo cita previa no teléfono 902-309000. Se trata de maquinaria agrícola. Tamén poden pedirla a través da súa página web www.sictv.com. Como decíamos onte, a Oficina de Emprego de Cerceda nos comunica de varias ofertas por se si alguén está interesado. En este caso, hai a posibilidad de necesitarse carpinteiro, para, carpinteiro de madeira Para Cerceda, a empresa Madmud de Sin, que está aquí en Cerceda, necesita alo menos un carpinteiro que teña dous anos eh, de experiencia e eh, será un contrato con duración determinada e xornada intensiva pola mañan. Tamén dende a oferta, hai oferta de emprego do Servicio Público de Emprego. Necesitan camareiros para ordes, contrato de 12 meses de duración, con 30 horas semanais de luns a sábado e traballo noturno só os sábados, no horario da Cea. Se require certificado de manipulador de alimentos. Tamén de instaladores, electricistas, Fan falta para comarca de Ordes un contrato temporal a jornada completa. Si alguien está interesado, puede llamar al teléfono 881-960456. También pueden llamar a ese teléfono personas que necesiten trabajar como personal de limpieza en la comarca de Ordes con contrato de trabajo temporal. para limpeza en domicilios e empresas. Se requiere que teñan o permiso de conducir. Ese é o teléfono que poden chamar, 888-9604-56. E tamén necesitan empregado de fogar na laracha, ben para ser interno ou para traballar en horario nocturno. E para cuidado de persoa dependente e labores do fogar. Imprescindible ter coche, aquí poden chamar O 012 ou tamén o 881 56 En canto tempo, mañán xoves Galicia vai a continuar na influencia dun centro de baixa expresión situado sobre Irlanda, con regímenes de ventos do suroeste. Deste xeito, o ceu mañán vai a estar coberto na mitad de oeste con precipitacións e os ceus estarán máis abertos no norte de Lugo e no leste de Urense. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos sopran frouxos de componente oeste en xeral, fortes eh, incluso na zona da costa entre Estaca de Bares e a Costa da Morte. Ben, pois, co tempo rema... chegamos ao remate deste informativo de hoxe no que anunciamos que mañán xoves teremos a charla co alcalde que estaba previsto para o día de hoxe. Así que, xa sabe, mañán charla co alcalde o remate do informativo de mañán xoves. Nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio. Está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos na realización, na edición e na montaxe televisiva Manuel Iris, na redacción e quenxes falou Manuel Ángel Viña. Moi boas tardes. Adeus.